Gonzalo Trenor, acompañado do xefe territorial de Educación Indalecio Cabana e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, coñeceu de primeira man as melloras acometidas no Colexio de Palmeira. A Xunta investiu preto de 600.000 euros na mellora da eficiencia enerxética a través do illamento exterior do inmoble, sustitución de fiestras e instalación de luminarias de baixo consumo. Fixemos unha inversión preto dos 600.000 euros para mellorar a súa eficiencia enerxética dunha forma global, tanto polo que son as cubertas, como polo revestimento das fachadas, como tamén pola carpintería metálica. Fíxose tamén unha intervención moi importante en canto a iluminación, sustituindo os antigos lámparas por lámparas máis eficientes de LED, e ademais tamén con sensores tanto de movimento como de iluminación. En definitiva, fíxose unhas actuacións en relación ou vinculadas á eficiencia enerxética que suponen un aforro anual do 40%. A directora do colexio aproveitou a visita dos representantes autonómicos para trasladarlles outras necesidades do colexio, como a mellora do ximnasio ou un patio cuberto. Temos agora como número un prioritario arranxar o ximnasio, porque temos aí unha deficiencia no chan. De feito, estamos en contacto coa alcaldía, arranxar os corredores, os escalóns, que moitas veces xeneran pequenos accidentes no alumnado, porque digamos que está un poquinho máis deficiente, e iremos vendo a medida que vamos solicitando unha cuberta para poder ampliar en días de choiva, que os pequenos poidan sair ao patio e non quedar nas aulas. O alcalde de Ribeira comprometeuse a seguir intermediando entre a Xunta e os centros educativos a hora de trasladar todas estas necesidades tanto do Colexio de Palmeira como do resto do municipio, que nos últimos anos están a experimentar importantes melloras. Aquí se fixo unha importante inversión de centos de miles de euros, pero hoxe mesmo podemos estar falando de 600.000 euros tamén no CEIP de Frións, anteriormente foi en Aguiño. En definitiva, que pouco a pouco esas necesidades de CEIPs ou colexios que levan xa moito tempo construídos e que se empezan a notar co paso do tempo, en Ribeira estánse tendo en conta, e agora tamén a nosa preocupación é seguir trasladando eses problemas que poden existir en algún centro.